Mais ou menos podo ir comprendendo iso dos bicos de mentira, pero levan lingua os bicos de mentira eses, porque en algunhas películas... Mira, Petróleo, xa comezo a estar un pouco farto de toda esta desconfianza. E logo non somos amigos. Non é desconfianza. É que non podo. Se non cho conto revento. Por algo están os amigos, non? Sí, home, sí. Podes estar tranquilo. A min Belinda non me gusta nada. Nada. Nada de nada. Nadiña. Non me resulta nada atractiva. Estás-me a dicir que a miña muller é un cesto. Non. Se Belinda é moi guapa. Unha das mulleres máis guapas da vila. Entón gustache. Tampouco, non é iso. É guapa, pero non me gusta. Para min é... como bicar unha planta. Unha planta. Estás a comparar a lindiña cunha leituga. Ou cunha rosa. Petróleo, non te das conta de que estás sacando as cousas de nai? Ademais, pensa. Se alguén ten que bicala, a quen prefires? A Trácido? A Couto? Ganas non lle ian faltar, Viriato. Para. Tens razón. É mellor que o fagas ti que o faga outro. Tesme que disculpar. Desculpado, pero tes que parar, vale? Intentarei, no, pero... Pero que? Ponte no meu lugar. É como se chegas a casa e atopas a Aurea con outro home. Podería ser calquera cousa, pero vai ti saber.